máis e un día menos. Ola, pequenos, que tal? Imagino que xa me chegaron por aí algúns rumores de que nos botades menos a escola. Isto é só pasaxeiro, xa veredes como pasa pronto. Eu tamén boto de menos estar ali no colexo con vos todos os días, chegar pola mañá e darvos os bons días e despois darvos algunhas tareas para facer. Así que, moitos ánimos, vale? Que xa levamos unha semaniña e pouco a pouco vamos conseguir vencer ao bicho este, vale? Acordadevos de facer algunhas desas pequeniñas tarefas que vos encargamos desde a biblioteca e as outras cousinhas. Por o demais, xa sei que vos estades traballando moito, vale? Moitos ánimos, vale? Venga, forza, chao. Hola, bo día. Aquí estou no balcón, respirando un pouco de aire. Nada, solamente vos quería decir que vos extraño moito, que extraño moito o cole, que vos extraño a todos, os nenos, os compañeiros, e que imos por unha semana máis e vamos a ir día a día a ver si vamos superando isto, vale? Moito ánimo, faced as cousiñas, ted a cabeza entretida, facede pintade, cantade, bailade, e disfrutemos do que temos, non hai outro remedio. Entonces, pois a disfrutar, pois, e valorar o que se ten. Non queda máis que esperar, e eso sí, estar na casa, Se tendes sorte de ter unha finca, unha terraza, aproveitaina. Eu teño este pequeniño balcón e, bueno, nunca lle dei tanto uso. Bueno, besos moi grandes para todos e espero estar pronto con vos todos. Veña, abrazos, bicos. Hi kids, I'm at home with Teddy, I'm listening to music and reading a book, and I know that some of you are working very, very hard, and I'm very happy. I want to tell you that I miss you a lot. Now I'm going to take my magic wand and I'll become Carmen, your school librarian. Okay? Hola outra vez. Agora xa son Carmen. Agora estou con Poppy e quero dicirvos que despois dunhas semanas invernos sen saír da casa, a verdade é que vos boto de menos un montón. Shhh! Baixade a voz aí atrás. Como estou na casa, onde vou estar, senón, diante do ordenador todo o tempo, esperando os vosos mensaxes, bueno, pois pilládesme comendo un pouco de chocolate, porque xa non sei que facer, sin azúcar. Eso sí, a ver se así o tempo se fai un pouquiño máis curto, porque isto é que é un sin vivir. Algún de vos xa sabemos que traballades arreo e xa fostes mandando as vosas tarefas. Outros estamos aínda agardando por elas. Pero bueno, eu xa sei que non vos ides esquecer, que non las ides mandar todos, e que non vos dá tempo, porque para vos os días seguro que se fan moi curtos. Bueno, bicos virtuais, eso sí, apertas fortes e vémonos. Bos días, chicos e chicas. Como vedes, tamén estou aquí. Espero que estedes ben, disfrutade moito destos días, inda que son un pouco raros. E pronto, moi pronto, nos vamos ver outra vez, correndo, saltando, berrando e de todo. Coidadevos moito. Vos, a vosa familia e con quen estedes. Vale, disfrutade. Hola, que yo hace mucho tiempo que nos veo. Y quiero unirme a todos los profes para mandaros un beso enorme y deciros que sois unos campeones y que lo estáis haciendo genial. Que no os preocupéis, que dentro de poco ya nos volveremos a ver, ¿vale? Un beso grande, grande, grande. Queridas nenas, nenos e familias do Cole de Toén. Espero que esteades todas moi ben, animadas e optimistas. Nenas e nenos, disfrutade moito da familia, seguide aprendendo moito e, bueno, axudade un poquinho a que a convivencia na casa sexa boa, xa que son moitas horas as que estamos pasando xuntos e xuntas.
como di o refrán, non hai mal que por ben non veña. Seguro que de todo isto sacamos cousas boas, vale? Quero vos un montón, desexo que pronto podamos estar todas xuntas e todos, bueno, boto vos moito de menos. Un bicazo moi grande. Ola, nenos e nenas. Bótovos moito de menos. Envíovos moita forza e moito ánimo. E recordade, un día máis e un día menos. Quero vos... 1000 bicos para todos. Hola, buenas tardes. Me está llegando información todos los días de lo bien que lo estáis haciendo las niñas y niños del colegio de Toén. Estoy contentísimo. Ya queda muy poquito para volver a vernos en el colegio. Mucho ánimo y muchos abrazos. Hola, mozos e mozas. Espero que esteades todos ben. Envíovos esta mensaxe dende o balcón da miña casa, en pixama, que non é algo que vaiades ver usualmente nos mestres. Nada, dicirvos que vos botamos moito de menos, que nos gustaría estar con vos no cole, desexarvos que o pasedes o mellor posible, darvos ánimos para estes días que sabemos que están sendo bastante difíciles, echados na casa, pero pouco a pouco imos ir saindo. Quero tamén que saibades que estou moi orgullosa de vos, porque sei que estades traballando arreo cada día. E nada, mandarvos moitos bicos. Hola, queridas e queridos. Extraño cole. Xa hasta lle digo aos meus fillos 1, 2, 3, facendo que me estes. Pero non é igual. Bueno, o que hai que pensar é que queda menos. É que o estades facendo xenial. Estades nas casas aproveitando o tempo dunha maneira fabulosa, xogando, facendo tarefas, cuidando os animais. Non iba a ser menos, eso estaba segura. Bueno, ainda por riba, facedelo con paciencia. E xa sabedes que la paciencia es la madre de la ciencia. Con lo cual, dai que iban sair ideas e inventos fantásticos. Bueno, voume despedir, que se me acaba o tempo. Mandovos un bico moi grande e ide pensando que facemos para celebrar a volta. Hola, amores, que tal? Pois nada, eu aquí na ventá da miña casa, mirando a rúa, que como podedes ver está totalmente baleira, que como ten que estar, claro, porque temos que estar todos na casiña. E vos, que tendes que facer na casiña? Pois nada, portarvos igual de ben que vos portades no cole, axudar un poquinho nas tarefas da casa, cuidar moito dos vosos maiores, e despois xa podes facer o que vos dé a gana. Podes estar todo o día xogando se queredes. O que si é moi importante é dormir, porque unha desas noites calquera que vos deitedes a dormir, a mañá seguinte xa vos van despertar para poder vir ao cole e xuntarnos todos, vale? Así que nada, moitos bicos e moito ánimo. Ola, rapaces e rapazas, dende Lugo, Vico e eu, mandámosvos moita forza, moitos bicos e moitos ánimos para estes días. Intentade sacar o lado bon de todo, disfrutar das familias, respirar este aire limpo que por fin a natureza volve a rexurdir, e simplemente decirvos que temos moitas ganas, todos os profes e profesoras, de volver ao cole, vervos e seguir coa vida que levábamos antes de todo isto. A min persoalmente estáse me facendo moi pesado non poder sair da casa, aínda que teño unha terraza e dame un pouco de vida, e teño este bichiño que teño que sacar a pasear, pero bueno, esperemos que isto sea
máis curto posible e todo volva á normalidade. Moitos bicos a todas. ¡Mua! Hola compañeiros, hola nenos, hola nenas, hola a todas as familias da escola. Estamos vivindo unha situación nova para todos e temos que adaptarnos a estes cambios. Desexo e espero que todos estedes ben. Estámoslo facendo todos moi ben, porque estamos todos metidiños na casa facendo o que nos mandan. Teño moitísimas ganas de volver á escola e de volver a vervos a todos. Coidádevos e moitos bicos. Bos días, rapaces, bos días, familias. Que tal, como estades? Espero que ben. Eu ben aquí na casa, acompañado da miña familia, a miña muller, os meus fillos, pasando uns días pois así un pouquiño raros. Intentando ter unhas rutinas, pois facer uns exercicios, tanto físicos como mentais, ver un pouquiño a tele, ler, xogar, descansar. Porque este dichoso coronavirus, pois, non nos deixa sair á rúa. Non podemos ir aos parques, non podemos ir ao cole. Que lle imos facer? O que non sabe o coronavirus é que todos temos unha casiña e unha boa familia. E que aí o coronavirus non nos vai a facer dano. Así que, para levarnos ben en familia, xa sabedes, hai que portarse ben. Pero que é portarse ben? Pois, como ben dixo Fran o curso pasado, portarse ben é falar cando hai que falar, calar cando hai que calar, xogar cando hai que xogar, descansar cando hai que descansar, etcétera, etcétera. Unha aperta moi grande e xa queda menos. Un bico. Ola nenos e nenas, envíovos este vídeo para darvos ánimos, aínda que sei que vos nunca perdedes a ilusión e a alegría. Estádelo facendo moi ben, continuade así, que isto vai a rematar pronto e enseguida nos volveremos a ver. Unha aperta moi grande e ata pronto. Ola familias do Saco e Arce. Nestes días especiais mandarvos moito ánimo e moita paciencia. Vémonos pronto. Ola, nenas e nenos, son a profe Maite. Bueno, son a súa minilló. Quero vos dicir que o estades facendo moi, pero que moi ben quedando nas vosas casas. E que isto vai a rematar moi pronto. Eu, como a vos, tamén boto moito de menos o cole, a nosa clase, os vosos contos, a lectura na Biblia, os traballos da reciclaxe, que seguro que o continuades a facer nas vosas casas. Seguro que estades reducindo o lixo. Pero que boto máis de menos é o noso comedor escolar, onde a veces se cola e fren. Tamén vos animo a que estes días entredes na páxina dos nosos programas. O Sabor da Aventura está no mar e ponlle as pilas ao teu bocata. Ali atoparedes recursos, xogos, receitas... Bueno, mándovos unha chea de bicos e felicítovos polo ben que o estades a facer. E xa sabedes, queda na casa e vémonos moi pronto. Un bico moi grande.